Un dos asuntos abordados na sesión foi precisamente aprobar a programación da entidade para os vindeiros meses. Por segundo ano consecutivo, Arousa Norte volverá a estar presente na Feira de Turismo Internacional de Xapón, que se desenvolverá do 21 ao 24 deste mes de setembro. Alí os técnicos de Arousa Norte que se despracen ao país nipón manterán intensas reunións de traballo con turoperadores e axentes especializados no ámbito turístico, interesados en coñecer a oferta de ocio, paisaxística e de natureza desta comarca. Ademais, durante este mes de setembro, a Mancomunidade tamén participará en La Rochelle, na feira náutica Gran Pavois, precisamente neste encontro no que se dan cita navegantes e amantes da náutica de toda Europa. Arousa Norte informará sobre o seu roteiro náutico e tamén presentará un novo material con información específica sobre as características e servizos dos 5 portos náuticos emprazados nos 4 concellos que integran a Mancomunidade. Na sesión tamén se acordou iniciar os traballos para o desbroce e acondicionamento do novo sendeiro polo litoral de Arousa Norte, que percorrerá a fachada atlántica dos 4 concellos, e fíxose tamén unha valoración do número de visitantes que se achegaron ata a comarca este verán. Á espera dos datos definitivos que acheguen as oficinas de turismo dos 4 concellos, todo parece indicar que as estadísticas foron satisfactorias e se rexistrou un notable incremento de consultas turísticas durante este verán. Tamén valoraron moi positivamente eventos como os vermús musicais ou o circuito de carreiras populares 4 carreiras e unha meta, que serviron de elementos de atracción e de ocio para os visitantes que optaron por esta zona.